Saúdos, que tal, como están? Críticas unánimes da oposición ao goberno polo servizo da axuda no fogar. E que o Concello mantén un cento de persoas en lista de agarda pese a contar con máis horas para o servizo asignadas pola Xunta. Compostela Aberta asegura que non pode facelo e achaca o problema ao anterior goberno do PP. O Concello vén de prorrogar 9 meses o contrato de Valoriza polo servizo de axuda no fogar, despois de que a propia empresa pedira non continuar co contrato e tras as queixas de usuarios e traballadoras polo servizo. A isto hai que sumarlle que a Xunta vén de ampliar en 36.000 o número de horas do servizo, das que só se utilizaron o 10%. Isto supón que máis dun cento de persoas se manteñan en lista de agarda. As críticas da oposición son unánimes ao respecto. O PP cualifica de cara dura que Compostela Aberta bote a culpa á herdanza do contrato asinado polos populares en 2015. Poderíamos entender que o goberno tarde un mes, 3 meses, 6 meses, un ano en buscar a solución, pero é que un goberno está para buscar a solución, non para buscar pretextos de mal pagador. Falando mal pronto, hai que ter moita cara dura para decir que o problema de non poder axudar as persoas que o necesitan na cidade e como consecuencia dun contrato asinado fai máis de 2 anos polo Partido Popular. O PSOE, que leva tempo denunciando a situación, quere que o goberno explique por que non modificou o contrato cando soubo do aumento de horas adxudicadas pola Xunta para o servizo. Polo tanto, a nosa pregunta é que fixo e que non fixo, o que non fixo evidente, pero que fixo e que non fixo Compostela Aberta para poder aproveitar ese financiamento de máis que ofrece a Xunta de Galicia e, polo tanto, poder reducir o que non se fixo, reducir as persoas que están en lista de agarda. Lembrar, ademais, que temos un acordo para orzamentos con Compostela Aberta de que se tomarían as medidas necesarias e se farían as modificacións que foran necesarias para que ao longo de 2017 desaparecera a lista de agarda. O BNG, pola súa parte, reparte as culpas, xa que asegura o contrato asinado polo PP non permitía ampliar horas para o servizo. Non entanto, Rubén Cela non entende por que Compostela Aberta non intentou sacar adiante un novo contrato canto antes. Nos, no pleno de xaneiro, fixemos unha pregunta oral á concelleira precisamente sobre isto. Dicir, oiga, que pasa con isto? No? O que se nos responde naquel pleno é, vamos, que estaban ultimando os detalles do prego e tal, xaneiro. E estamos no mes de maio e todavía ni siquiera está feita esa licitación. Entonces, a min tamén me parece unha cousa un pouco sangrante, non? Nun servicio onde hai queixas de usuarios e de traballadores e traballadoras, onde hai unha empresa que manifesta que non ten vontade de seguir prestando o servicio e é o Concello que lle obriga, como que di, a manter unha prórroga dun máximo de 8 meses. Así as cousas, o goberno insiste en que a lei de contratos lles impedía ampliar máis do 10% das horas do servizo. O que pudemos facer foi eso, incrementar o teito do contrato o máximo que permite a lei, que era un 10%, vale? E reanualizar para atender o máximo número de horas que é posible. Obviamente, claro que quereríamos poder atender as horas, pero tamén quereríamos que a planificación da Xunta fose unha planificación adecuada ás necesidades de dependente, das persoas dependentes e non fora a voutade, porque ponnos nunha situación de imposible atención aos concellos, non só ao de Santiago, a todos que traballamos con contratos de prestación de servizos que teñen teito de gasto e de repente aparecen 36.000 horas, que era o 50%, algo máis do 50% das horas que estábamos prestando. Por certo que os servizos de contratación xa teñen nas súas mans o novo prego de condicións para licitar outro contrato, este sí coa ampliación de horas. Non entanto, Compostela Aberta non se atreve a poñerlle data á licitación. Todo isto mentres os populares presentaron unha proposición para o pleno ordinario de maio para pedir a recuperación do antigo viveiro de Lamas de Abade. A finca municipal ten unha capela, un pazo e un hórreo que se atopan en total situación de abandono. Pola súa parte, os socialistas pedirán a comparecencia da concelleira de Emprego Marta Lois tras publicarse os datos da enquisa de poboación activa do primeiro trimestre do ano.
O Concello conta en Lamas de Abade cunha finca de 15.000 metros cadrados que serviu ao longo dos anos como viveiro e que agora é unha especie de almacén. O terreo conta cunha capela de 1828, un pazo e un hórreo que, segundo os populares, o goberno debería rehabilitar. É por iso que van presentar unha proposición pedíndolle a Compostela Aberta que estude a situación das edificacións para arranxalas e darlles un uso público. Un conxunto arquitectónico que nos creemos que debería, pois, cando menos, ser analizado, ser posto en valor e incluso, pois, dentro das posibilidades do Concello neste exercicio e nos seguintes, pois, plantexar unha rehabilitación integral. A capela, por certo, está dedicada á Divina Pastora, está totalmente pechada, chea de silvas, e o peche de forxa pois tamén amosa un deterioro bastante notable, non? Mentres, os socialistas anunciaron a petición de comparecencia da concelleira de Emprego Marta Lois tras coñecerse os datos da enquisa de poboación activa do primeiro trimestre de 2017. Segundo esas cifras, Santiago foi a cidade cun peor comportamento en taxas de emprego de toda Galicia. E por iso que o PSOE quere saber que medidas tomou Compostela Aberta o abeiro do plan de emprego que vende a aprobarse hai un ano. O sector hostaleiro da cidade segue de noraboa despois dos bos datos que deixou a Semana Santa. Esta ponte de 1 de maio tamén resultou moi positiva, rozando unha ocupación do 90% e con grande afluencia de visitantes en bares e restaurantes. Aínda así, o número de pernoctacións segue preocupando o sector hostaleiro. Como xa ocorrera na Semana Santa, Santiago volveu estar ateigada de visitantes nesta ponte do 1 de maio. Tal e como agoiraban os hostaleiros, esta afluencia de turistas deixou moi bons datos a nivel de ocupación hoteleira, rozando o 90%. Os datos previos a esta ponte que tiñamos xa superaba o 80%. Estamos recabando os últimos datos, pero supoño que sí que se cumpriron as expectativas e que se pode xa case falar de que se chegou a un casi 90% de ocupación. Ademais, destacan dende Hostelería Compostela esta fin de semana deixou incluso máis ingresos na cidade que a Semana Santa. Despois da tempada baixa, que é, como sempre, pésima, malísima e horrible, está ben que empecé a temporada alta para nos empezar a facer algo de petiño e poder, facer frente a todos esos gastos que hai. Entón, Semana Santa xa nos deixou un bastante sabor de boca, pero eu penso que esta ponte foi moitísimo mellor que Semana Santa, porque, a xente que veu xa era turismo nacional, tamén veu xa empezaron a vir os turistas internacionais e, eso en deixar máis cartos na cidade que, por exemplo, deixou a Semana Santa. Iso si, o sector non perde de vista o gran problema para a capital galega, a estadía media dos turistas, e que as pernoctacións seguen a ser baixas para a cantidade de visitantes que recibe a cidade. Hai moitísimo excursionista e a preocupación de Santiago sempre foi a estancia media que é moi baixa, non? Entón, habría que recuperar por así decirlo, que Santiago volva a ser a base das pernotacións, non? Que este unha media de 3 días e que aproveiten para facer visitiñas aos países xesusos, ás cidades que están, as Rías Baixas, a Finisterre, típico, non? Pero sigue sendo esa preocupación, sí, e despois tamén se ve moito excursionista e tamén moito peregrino que ven recoller a Compostelana en marcha xa directamente, principalmente para o Porto, que é a súa vida de salida. O turismo está xa na súa temporada alta cun mes de maio que soe ser moi positivo. Ademais, no ámbito da restauración, agardan xa por unha das festas máis importantes da cidade, as da Ascensión. O xoves arranca imperdible a segunda edición do Festival de Impro de Galicia. Actores e actrices de toda Galicia e tamén de outros puntos do Estado encheran de improvisación varios escenarios da cidade como o Teatro Principal ou o Matadoiro Compostela. A iniciativa alongarase ata o domingo. Improvisadores de toda Galicia e de outros puntos da península daránse cita estes días en Santiago no imperdible o Festival de Impro de Galicia. Nesta segunda edición o certame ábrese camiño para coñecer o traballo dos mellores actores e actrices de España nesta disciplina. Este ano cambiamos un pouco o formato ao ano anterior porque estamos convidando a improvisadores de moitas compañías da península. Están vindo, como comentabas antes, de Improvivencia de Alicante, Modestos de Barcelona, Improcatomba de Barcelona tamén, Impro Coruña, de Coruña, ven xente de Asturias, La Tetera de Granada, Los Cofusco de Lugo, Improductivos de Sevilla e Triatreros, que son de Vigo. Veñen un pouco as compañías galegas e convidados extras.
para facer pois, os espectáculos que vamos a ter no principal. Vai a vir de Zaragoza, Secuestrados, o espectáculo que fan Teatro Indigesto, e o sábado e o domingo vai haber uns espectáculos mixtos nos que vamos a actuar con todas as compañías. O festival arranca o xoves e vai se prolongar ata o domingo. Desta vez serán varios os escenarios onde poderemos ver as distintas improvisacións, como o Salón do Matadoiro Compostela, o Pafriquela, o Bar Olvido ou o Teatro Principal. Alí haberá 3 funcións na fin de semana cun prezo de 5 euros cada unha e un bono de 12 euros para as 3 escenificacións. O domingo as instalacións de atletismo da Universidade acollerán a edición número 18 das Special Olympics Galicia. Trátase dun torneo dirixido a persoas con discapacidade intelectual no que se darán cita case 200 deportistas de toda a nosa comunidade. Velocidade, fondo, salto de lonxitude ou lanzamento de peso serán algunhas das disciplinas que se van disputar este domingo no Special Olympics Galicia. As instalacións de atletismo da Universidade acollerán esta proba na que van participar case 200 persoas con discapacidade intelectual de 17 colectivos de toda Galicia. O obxectivo non é outro que amosar a capacidade de superación e sacrificio destas persoas. Este é un deporte de alta competición, pero sí un deporte de superación e de creación de autoestima. É un deporte de unha actividade física onde os medios se adaptan ás necesidades das persoas con discapacidade intelectual. E tamén é un deporte de visualización. Nós queremos que nos escenarios públicos, nos escenarios onde calquer de nós podemos estar participando, tamén estean os nosos fillos. En total serán máis de 300 os participantes, sumando os atletas, adestradores e voluntarios. A celebración destes xogos segue o cerimonial das celebracións das Olimpiadas. Así os deportistas desfilarán ante os presentes e posteriormente un deportista da Asociación Aspas lerá o lema de Special Olympics. Quero gañar, mais se non o acado, deixádeme ser valente no intento. As probas desenvolveránse dende as 11 da mañá ata as 7 da tarde. O Centro Galego de Arte Contemporánea acolleu o 8º certame Deseña unha xoia para a túa nai. Trátase dun concurso organizado dende o Colexio Oficial de Xoiaría de Galicia, co que se busca chegar aos máis pequenos un oficio con gran arraigo na nosa comunidade. O Colexio de Xoiaría de Galicia, o COXGA, vende entregar os premios do concurso Deseña unha xoia para a túa nai, organizado conxuntamente con Galicia Calidade. Trátase dun certame dirixido a escolares galegos de entre 3 e 12 anos que pode así cumprir o seu soño de agasallar as súas nais cunha peza creada por eles mesmos. En total, nesta edición concorreron 10.000 participantes, dos que foron seleccionados 80 finalistas. Entre os gañadores atopábanse alumnos do Colexio Vilas Alborada de Santiago ou do Alca en Ames. Imos xa con o noso habitual repaso á xenda cultural con algunhas actividades ben interesantes para o seu tempo de lecer. Para rematar, miramos cara ao ceo para coñecer que tempo teremos nos vindeiros días. A información completa traénola, como sempre, Meteo Galicia. Mañá mércores agárdase unha mañá de ceos pouco anubrados ou despexados con máis nubes no litoral norte. Xa pola tarde os ceos presentarán algunhas nubes altas que non impedirán o paso do sol. As temperaturas ascenderán entre lixeira e moderadamente e o vento soprará frouxo de compoñente leste.
O xoves teremos ceos con nubes de tipo medio e alto. Xa pola noite comezarán a entrar nubes baixas polo sur de Galicia. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentres que as máximas continuarán sen cambios. En canto ao venres, agardamos ceos parcialmente anubrados e chubascos que serán máis generalizados pola tarde. As temperaturas descenderán de xeito máis acusado nos valores diurnos. Os ventos soprarán de compoñente sur. En Santiago mañá agardamos ceos despexados con algunha nube alta que non impedirá o paso do sol. As temperaturas serán suaves cunha máxima de 25 graus. O xoves máis do mesmo, con sol e nubes e temperaturas agradables. Non en tanto, coa chegada da noite entrarán máis nubes quedando ceos cubertos. O venres teremos ceos cubertos e chuvias que serán máis importantes cara á tarde. As temperaturas caerán ata os 17 graus. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada. De seguido chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro. Hoxe recibimos no noso plató o voceiro municipal do Benega, Rubén Cela. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.